Estamos pertiño de Pova de Bacín. Vin aquí a facer uns muiños que están alá ao fondo. Alá, por alá, perdidos, alá. Mira, por ali. E me chamou a atención ver como chegan as embarcacións á praia, como esta que tendes aí. Non hai porto. Entonces non hai un porto convencional, os que conocemos, con muelles, espigóns e demais, senón que a embarcación ven, vara na praia e logo a suben con un trator, pois, ata, por decir de alguma maneira, ata a porta da casa, ata o mercado. O mercado que está aquí detrás, este é o mercado. E xa se vende o peixe directamente do barco, desembarca o barco montado no trator e demais, chega ao mercado e desembarcan o peixe. Bueno, aí están subindo un e alá ven outra embarcación. Este é un embridero, están chegando cada pouco seguido embarcacións a terra. E ahora aí ven, alá. Ala, e o peixe increíble. Está saltando no porto eu creo que aquí non fai falta unha certificación de que sea fresco, porque salta fora da caixa. O vamos ver dentro un poquinho. Mirar, aí ven outra embarcación que vai varar na playa o full. Zum, ala. Aí está. E dentro un poquinho baixa o trator e sube a embarcación arriba. Realmente curioso, moi curioso, unha escena que eu non había visto. Vin diferentes tipos de porto, de unha clase, de outra, pero esta pareceume super original e vámola compartir con todos vós, porque realmente, ¿verdad? ¡Hala! Un trator para abajo, otro para arriba. Y aquí no desembarca en un camión, en una furgoneta, se lleva peixe al mercado, sino que a embarcación va directamente al mercado. Vamos a seguirlo. E aí temos o mercado e a xente que xa está nos seus puestos, pois comprando peixe. Dende logo, certificación auténtica de que é fresco, fresco, fresco. E aquí temos unha imaxe deste mercado, verdad? No que con pequena mostra temos aquí pulpo, robaliza, uns congrios que eran impresionantes, vivos, cunha boca que... Bueno, espero que vos guste. Ala, ata despois.